A ver, hoxe temos connosco a única monarca que recoñece como lexítima, é así. Ti tes un trono de verdade ou é todo figurativo, é así, que a xente gostei moito vender fume? Sí, a ver, que agora a royalty xa sabes que non se leva isto de facer ostentación de símbolos externos da realeza. Claro. Cando biches ti a Kate con un trono, eso non é unha ordinariez. Hola! Non, xa, non teñen corós, nin así, nin nada. Claro, é que eso é o teu estatus, non? A realeza ten que ser un estado mental. Claro, agora son en plan como así máis low cost, así en plan mimada, tal. Perfil baixo, tampouco ¿no? gastamos tanto. Que se parece a realeza española? Bueno, perfil baixo sí, pero tampouco sin pasarse. Xa, claro, a ver. A un pouco ya, demasiado low cost. un pouco yate sempre se comprou. Sí, un pouco yate, un pouco elefante sempre se cazou. Bueno, a ver, un pouco... que mal, hostia, é pa comer, seguro que caso non é pa comer, é así. A xente sí que vai de casa, é así, xustifica en plan que de ir de casa, é así, que o casan pa comer, é así. Claro. En plan, digo, pero comémonos despois, tal, claro. O sea, pero o chungo é que a actividade lúdica sexa matar a bichos. Exactamente. Claro, pero bueno. Comelo ou non comelo. O sea, é secundario, pero bueno, eso, whatever. Pois hoxe temos unha creadora millennial-ish, borderline millennial. Que che parece o dito popular overall por callada, eso de non preguntarlle así a idade ás mulleres, é así? A mí me parece unha tontería, verdade? A mí pregúntame muchísimas veces a idade, a mí encanta decir a idade que teño porque non teño ningún problema con iso. Teño 38 anos, así que son borderline millennial. Ademais, só son millennial se colles a definición máis ampla de millennial Xa. na franxa de idade máis extrema, o sea que... É que, bueno, eu, o sea, a medida que me vou facendo así como vello, é así, vello, o dito este que di a xente en plan como así moi maior de que a idade é só un número, é certo, porque hai xente que ten a miña idade que parece que ten 87 anos. Sí. E a España que ten como 57 é como en plan, a ver, whatever, o sea, vexo como contemporáneo a mí, e outra xente que como en plan... Ao principio era un pouco escéptica con isto das xeracións e tal, pero eu creo que como tema este da xeración millennial, que se describe un pouco como os que nos criamos, nacemos en internet e nos criamos en todo o cambio do analóxico ao digital, eu aí sí que me sinto identificada, é dicir, compartimos esa experiencia de nacer no analóxico e vivir o cambio digital, sí que temos máis en común entre nós que igual coa xente que é un pouco máis bella ou cos que xa naceron plenamente digitais. Xa, eu creo que un punto de inflexión é o de dominarte nesas novas tecnoloxías, porque ves xente máis, ou non tan maior, pero que non saben en plan empregalas ou non saben cal é a utilidade, non saben cal é o valor delas, é como en plan, esa cousa así para xente nova, así, é unha parvada, non sei canto, como... Aí sí que creo que a idade é un número, é dicir, que é máis a actitude que ti teñas fronte ao cambio, que a idade no sentido de en que ano naciches. A mí unha cosa que me dá moita rabia e moita tristura tamén é cando escutas a xente relativamente nova decir cousas como non, é que na miña época, e dis, hostia, tío, se consideras que esta non é a túa época, cal era a túa época? O sea, tiñas 12 anos, o sea... 7 anos, o sea, que estás dicindo? Se estás vivo, é a túa época. Xa. Ai, que che parece así a xente que minte sobre a súa idade? Ai, parece me dá un pouco de preguiza, parece moi rancio, non? De mente sobre a idade. A mí justamente, o sea, que se mentes sobre a tua idade que empeces novo, en plan, desde esa novo e diste, teño 7 anos. No, o sea, así está guai. Eu asumo que mentes sobre a tua idade se che vai dar un beneficio inmediato, é dicir, mentir sobre a idade para entrar nunha discoteca, ben. Claro, é o que me pasa a mí, que sempre, sí que mentí sobre a miña idade, pero nunca para quitarme anos. Exactamente. Que mentas sobre a tua idade para aparentar máis nova do que és, ou máis novo do que és, pareceme como... Ah, sí, que me contaron que che gusta moito a ser la ciencia, e así, contoume a miña guionista, é verdade eso? Sí, eu estou así moi metida na ser la ciencia, é un vicio que teño. Claro, como te calquera, a ver, eu meto coca, ti me faz a la ciencia, así tamén, a ver, un pouco así máis. Bueno, mentre meter coca, para meter coca primeiro hai que facer la ciencia. Claro, é verdade. A coca é ciencia deso, joder, todo é ciencia deso, cago en diola. Entón, ti que creas? Ti creas cousas? Boa, é que eu, cando me dices eso de creadoras millennials, eu dicía, o de millennial, aí por espelhos, pero de creadora... Claro, eu son, basicamente, divulgadora. Para divulgar algo ten que ser algo que xa existe. Xa, pero bueno, o formato tamén pode ser creativo, o sea, todo é creativo, claro, ao fin e ao cabo. Entón, eu, despois pensando na miña casa, dixen, pues agora que está moi de moda isto, vou dicir que creo contidos. Contido, a tope con crear contidos. O sea, é que fai a televisión máis que crear contidos? O que pasa é que ten a legitimidade de ser en televisión, o se creas en internet é un ninguén. Exactamente. Claro, entón, ademais, eu creo contidos nunha área que é a da divulgación científica e ademais é un campo no que non hai moita xente creando contidos en galego, completamente.
Salvo en rasas excepcións, eu todo o que hai... Como por exemplo? Como por exemplo o meu compañero Xavier Galea, que Quen é que ese? falar Non dele, conozco. un fulano que fai unhas cousas de moléculas... Non sei nada Un deso. tío moi raro, que creo que invitaches ti en algún momento. Creo que non. No? Non sei, un tío parecido que pasou por aquí. E ti creo que és psiquiatra desas. Psiquiatra desas. De onde ven así o teu gusto pola ciencia e pola medicina que supoño que é o que estudaches, non? Non sei moi ben. Eu cando era pequena era a típica nena ultra repelente que xa dicía que quería ser médica cando era maior. Pero que é o mítico en plan, o médico, o astronauta, o científico, o artista... No meu caso, creo que me interesaba porque a medicina tiña unha parte de coñecemento científico, que era algo que me interesaba moito desde pequena. Tamén porque meus pais fomentaron moito iso e mercaban estes tipos libros de Isaac Asimov do universo e aquela enciclopedia de o corpo humano e tal. Por outra banda tiña a outra cosa que me interesaba que era pois, o trato coas persoas. Non? Eu non me vía de científica un laboratorio exacto, con probetas, non? Gustaba moito máis das persoas. Ti creo que és de o Ferrol ou por aí. Que, bueno, é un pouco chungo preguntalo, pero por que hablas gallego sendo de Ferrol e así? Bueno, esa é unha pregunta bastante repetida cando é de Ferrol. Sí. Eu, sobre Ferrol, teño que decir unha cousa que hai moita mitoloxía sobre Ferrol. Non, pero eu creo que cando a xente pensa en Ferrol, pensa en nesa xente de Ferrol que é como sale das procesións, póñense de longo no casino, viven no barrio da Madalena e falan español. Entón, iso existe, moi pequena proporción da xente de Ferrol. Eu non sei nin quen son, eu non coñezo esa xente, nin nunca me trací con ela. E despois hai unha grande proporción de xente de Ferrol que vivimos nos barrios periféricos, nos que eu non vou dicir que o galego sexa super maioritario, pero que tampouco é tan raro como se pensa que falar en Ferrol. Claro. Entón, eu, por unha banda, a miña familia non é de Ferrol, sempre me transmitiron que era importante, que era un valor coñecer máis dunha lingua e... Coñeces máis dunha lingua? Bueno, coñezo dúas das que son fluente, non? E despois tive en ese momento que temos todos os galegofalantes adultos de momento no que a miña aposta persoal é falar galego. Sí, e creo que tes un blog denominado O Outro Lado do Espello. Sí, eu realmente agora convertí en unha página web, pero sí, unha página de divulgación científica que co que empecé realmente, co que empezou todo este embrollo que se chama O Outro Lado do Espello, que por eso da Raña Vermella, porque é o libro de Alicia de Outro Lado do Espello. Todo ten coherencia aí na marca e todo, o branding aí todo. É un branding aí super ben currado, o que pasa que non pasa cazares. Pois o blog sempre estivo aí e sempre mantiven, e eu creo que sempre estará, a miña idea é manter, pero cunha periodicidade un pouco máis laxa. E tamén escribes nos diario, nunha sección que se chama Apuntes Temas. Sí, señor. Meo nos diarios, escribo todas as semanas. Unha cosa que me fixo moita ilusión. Sí, porque ainda que é moito traballo, porque ainda que é unha columna pequeniña, realmente producir un artigo semanal, eu ás veces digo, pero de que escribo? Porque non hai tantas temas como para escribir un por semana, non? Bueno, de momento valo sacando, Sí, de momento valo sacando. Creo que ti és unha boa coñecedora do Sergas, así, do Servicio Gallego de Saúde. E creo que trataches por aí un par de veces o estado deste servizo e o seu desmantelamento. Poderías darnos así algún dato que apoie esta inverosímil afirmación? Sí, porque parece así como moi raro, ¿no? Decir que están desmantelando. En realidad, me gusta decir voadora controlada. Se está facendo co Sergas un plan que se está levando a cabo e isto pode parecer moi conspiranoico, pero é así. Eu, sempre conto unha anécdota que parece así como unha cosa miúda, pero creo que bastante representativa da situación xeral. Estando un día de garda no hospital, pois notei que estaba no cuarto no que podemos dormir cando temos garda e que facía mogollón de frío. Facía como moito máis frío do normal. Entón, fun a onde estaban as miñas compañeras de enfermería, que estaban tamén de garda ese día, e preguntei que pasaba, porque ademais, cando cheguei ali tamén facía mogollón de frío, e dixeronme que o problema era que privatizaran o sistema de caldeiras e de mantemento da calefacción de todo o hospital. Entón, se antes a calefacción poñíase cando facía falta, se facía frío, a empresa que agora era a concesionaria decidiu que se poñía 2 horas, fixera frío ou non fixera frío. Entón, claro, isto é un feito que non saiu ningún xornal que o saiba, que non vai haber ninguna manifestación por isto. Sufrimos basicamente os profesionais, porque os doentes tamén sufren, eu creo que incluso peor, que esteas enfermo e que esteas nun sitio no que fai frío,
pero que ao fin e ao cabo pues, pasan poucos días, non? E os que traballamos ali estamos sofrendo esa situación de forma constante. Para min iso é como unha peza máis de todas as cousiñas que se están degradando e privatizando en torno á asistencia sanitaria, que a xente que non traballa aquí é difícil que chegue a percibir un pouco o panorama xeral, non? Vemos efectos illados, pero é difícil que chegamos a... Bueno, eu pensei, claro, que me dixetes así unha cousa pequena, eu pensei que dixías realmente algo, en plan, como un feito, en plan, concreto, minucioso, en plan, porque moitas veces, en plan, efeitos así pequenos, que parecen que non son representativos de toda un fenómeno social ou o que sexa, pero claro, esos pequenos feitos ao final axudan a formar o que realmente é. Pero claro, eso non é pequeno ni nada, o sea... Claro, si pequeno pensaste que me vas a contar que non había tiritas, non? Algo así. En plan, un día faltábanos un cacho de venda, tal, non, eso non é to pequeno, xa un pouco locura. A ver, un pouco sin máis, a ver, tampouco a que agora estamos moi acostumbrados, porque antes tamén se vivía sin calefacción e vivíase igual. Sí, sí. No século XVII vivíase sin agua e sin luz e tamén vivía, non lle pasaba nada. Vivían menos. É que agora a xente ten unha teima con vivir, eu non sei por que quere vivir tanto, É que tamén... É que así é como se fai insostible o sistema de saúde. Real. A xente quere vivir estes 90 non pode ser. Claro, obviamente, é que... Sabes que hai xente que non pilla estas cousas e que pensa que se de verdade? Eu penso que Eu, alguna vez vendo os comentarios teus e comentarios do aquele, digo, esta persoa que está comentando non está entendendo que... Xa, moitas veces, bueno, pasa moitas veces, sobre todo en Twitter é así animado. Teño colado cada unha que morro a risa. Porque hai cousas que poden ser ambiguas, vale, non? Pero hai cousas que como, a ver... O sea... En serio pensas que isto está... Dito en serio? Juan Mari, o sea... Juan Mari barra baixa de 27, no, o sea, no... Ese non me trabuco, tamén tes unha sección en praza pública desas con unha chavala así que non coñezo moito pero que ten algo así, un nombre de pescado así, Gavier Gurel ou Francisco Cetáceo, algo así, algo raro. Sí, o Javier Balea, ¿no? Sí, que se llama Concienciadas desas. Tes así algunha entrega nova feita, así para subir? Pois temos aí un que está no forno aínda, no forno de postproducción, e que subirá en breve, en brevísimo, probablemente. E como levas así colaborar con dous dos xornais máis gallegueiros da actualidade, así? Hai hostias, así? Nos estamos intentando, pero que son peña moi civilizada, tío. Xa. Mira que non, o sea, eu cada vez que falo con algún deles, intento meter pique, rollo, pues, a que non sabes como acaban de decir, pues tiña a praza pola outra liña, non sei que. Nada, non hai maneira. Nos que queríamos aí como... O sea, en Ferrol, cando había peleas, nos decíamos, bulla. Xa, aquí nada. E aquí nada, aquí é imposible, sí. Xa, os gallegueiros non fan moi bien en Twitter, despois velos por aí... Nada, uns brandos, nada. Baixes todo pola boca. Xa. Tamén andas nun podcast deses que se chama Burán ou así, non? Que tal levas así a movida así? Que nos grabastes así recientemente, así, algunha nova entrega? É un podcast de periodicidade variable. Porque temos que... Básicamente, que grabo cando me dá a puta gana. Sí, básicamente. Temos que xuntarnos os 4 cosmonautas. Entón, esos veces, pues, conlevo programas de axenda, porque somos 4 persoas con bastantes proxectos paralelos. Business. Burán, gostame moito facelo porque é algo completamente diferente. Isto sí que non vai de divulgación, vai de nuestras movidas. Para min é un pouco como gravar unha conversa dun día calquera que saia un tema moi guai que a todos nos interesa e falamos sobre eso. Temos detrás a Radio Campus Cultura, que é unha emisora universitaria, que é a que pon todos os medios. Entón, nós somos un pouco gualtrapas, pero como o que o equipo técnico é guai, pues queda guai e parece profesional e parece que podemos meter mellor do que realmente... Mais ou menos como aquí, que o meu equipo fai un traballo exquisito en gravarnos e montar o vídeo. Vai seguir todo moito mellor do que está na realidade. Non como se fixera eu, que sería unha chafullada. Vou meter agora o momento autobombo, vale? Autopublic. Eu agora teño un proxecto pequeniño que se chama Sónica Cuántica, que é un podcast que media hora sobre divulgación, pero divulgación sobre música clásica, que é un tema que a mí me gusta moito tamén e que xa sei que é máis minoritario. Tocas o oboe? Tocaba o saxo. O saxo. Que tampouco é música clásica. E ti andas así moi metida no mundo do Twitter así gallegueiro, que che parece así a comunidade que está construída alrededor desa rede? Tu tes así algunha anécdota ou contratempo así resaltable? Eu creo que o que me pasa a mí en Twitter é o que nos pasa a todos que temos un perfil profesional técnico, que é que ti estás, por exemplo, facendo un fío de divulgación sobre algo médico, a peña pensa que ti estás aí poñendo a tu opinión, o sea, lo que tú crees en tu casa, ¿no? Este rollo. Entón, hai alguén que se mete a discutirche que isto non é a miña opinión, isto é o que
o estado actual do coñecemento científico sobre este tema, non? Entón, a outra parte adopta a posición de, claro, que ti, polo feito de ser médica, pois xa te crees que tes máis dereito a opinar que non sei que. Porque a xente ten bastante dificultade en diferenciar o que é a opinión persoal de alguén, non? Do que son feitos científicos comprobados. Pois o meu tío Marijose unha vez foi non sei que, pasoulle isto, non é así. Pero nas ciencias sociais, que a xente é o propio xeito de estudo, en plan, bueno, home, outro día non sei que, non sei canto, e pasoume así, e eu teño un primo que non sei que, e tu puta va do puto primo, que está moi ben que pasaran e así, que poder pasar na realidade, que tamén hai moita xente en Twitter, os míticos de Vox, ai, mi hijo, de non sei que, non sei cuánto, le pasaste o meu colega. Ademais que sempre digo de invent con cousas que son como perfectamente posible que pasaran, non? Xa, é que eu, en plan, dubido moito de moita xente, en plan, porque claro, obviamente sempre collen como un exemplo, en plan, ai, eu tiña un veciño, ou eu tiña, en plan, así como cercano, como para como dalle vericidade ao relato, como en plan, pavo, que acabas de inventar agora, o sea, que todo o mundo sabe. Tes algunha preferencia por algunha así manifestación de vida ou así? Ou crees que non hai salvación para a vida humana de arder nas lapas do inferno polos seus incontáveis crimes e así? Opinión impopular, non? Que sería agora, pero a mí realmente é que me gusta a xente. O sea, sí, gustan as persoas. O sea, eu creo así que en xeral? Sí, como especie. O sea, a mí pareceme que a especie humana como tal é superinteresante e que na balanza temos máis cosas boas que malas. Sí, xa sei que está como moi de moda o rollo de se va a la mierda, tal. Claro, eso tampouco non aporta nada, non é? Eu tampouco digo con isto que me gusten o 100% das persoas, pero en xeral sí que me interesan as cousas que teñen que ver con como nos funciona a cabeza a especie humana, non? E coas cousas que somos capaces de facer, e como somos capaces de modificar o noso medio e o ambiente, sobre todo a nosa capacidade para crear tecnoloxía. Entendí a tecnoloxía dende o pao do mono de 2001. Claro, que a veces penso en plan, se morrera eu, sabe, a ver, son un individuo sin máis, o sea, a ver, o mundo vai seguir girando, o sea, en plan, a alguna xente dalle pena, así, pero tampouco non pasa nada. A ver, morres e listo, o sea, moita xente morreu antes que a ti, non vai pasar nada porque ti morres. Novidade non é, o que pasa é que igual para ti, pues, igual o plan da semana que ven igual che fastidia un pouco. Xa, a verdade que si tiñas pensado ir a comer churrasco ou algo, e tipo, putada. Joder, que morte, puta vida. Para que crees que sirve a túa existencia? Agora que falamos de morte e de morrer e tal, non? Eu non creo que a vida teña... Pensas na morte? Claro, penso moito na morte porque estou continuamente tratando con enfermidades. Claro, eu non creo que a vida teña unha finalidade. O sea, non creo que a vida de ninguén teña unha finalidade, nin haxa un sentido da vida, non? Non creo iso. O sentido da miña vida, para min, o sentido da miña existencia é crear a maior cantidade de benestar posible e axudar o máis posible á xente que teño ao redor. Eu tamén penso algo parecido. Podo decir que contribuín a mellorar o benestar ou a felicidade. Eu tamén penso iso, pero bueno, non especificamente en tratalo. Creo que eu teño máis verdade, bueno, non que teño máis verdade, pero que a miña verdade non está como representada todo o que a mí me gustaría. E claro, é que a miña verdade non está representada tanto como me gustaría, tamén influe no benestar de moita xente. Cando digo contribuir ao aumentar o benestar, obviamente penso o sea, parece como que penso en pacientes, non? Pero non necesariamente. Pero non necesariamente. E tamén o penso na xente, con respecto da xente coa que eu me relaciono a nivel persoal, coa xente a que quero. O sea, penso nos meus amigos, na miña familia. Penso que se eu son capaz de tratar ben e, polo tanto, facer que estea ben xente que ten relación comigo da maneira que sexa, eso é o que dá sentido. Que fixestes ti para mellorar o mundo no que vives? Que fixestes ti? Puto langrán, que estás aí sin pasar nada. Papa hostias. Si, tes algunha recomendación así, cultural, de cousas que mirar, cousas que facer? Pois, plantar un árbore. Porque estou segura de que a xente que ve a túa canle consumo cultura en xeral, entón non me vou ir a cousas así. Pero eu recomendaría moito a canle de divulgación científica de Xacobo de Toro, que ten unha canle sobre xeoloxía. O sea, se eu fago algún día algo que estea o 10% de currado que o que fai Xacobo de Toro, aí sí que acado o nivel tope de sentido da miña vida. Gustaríame recomendar o podcast de SAC, que é o capitán da aeronave Buran, na que eu tamén participo, que se chama Sexto Grao, que é un podcast de entrevistas que eu creo que fai cosas super chulas. Eu recomendaría que lle botarades unha ollada a todo o que está publicando Radio Campus Cultura. Hola! Que non é porque nos dé acollida a nós, pero hai cosas moi chulas aí. E despois tamén en formato podcast,
o podcast Mal de Ollo, que fai un amigo meu que se chama Ánxelo Pinedo, que vai sobre cinema de terror. A min gustaba moito cinema de terror, pero ainda que non vos guste, eu creo que merece a pena escoitar. Scary Movie, así. Sí, de Scary Movie ainda que creo que non falou, pero falou, a última creo que falou sobre 28 días despois. Ten unha perspectiva cultural de xénero moi interesante e botas unhas risas. Ah, sí, admiras así a unha persoa? Sí, o que pasa é que eu teño o problema de que case toda a xente que admiro así como referente está morta xa. A mí a persoa que me levou a todo este rollo da divulgación foi Carl Sagan, con aquela serie mítica de Cosmos que é así como super ochentera. Claro, xa, así que mi má. É super Sí, eu acordo de moi pequeno mi algo cousa así, pero claro, xa. Porque hai moitos científicos que pensan que o da divulgación é unha cousa un pouco como de segunda, non? Claro, como que xa, só fai divulgación, xa. o que non é capaz de facer ciencia de verdade aí dedicou parte do seu tempo a facer divulgación porque consideraba que isto tamén era unha faceta importante do coñecemento científico. Claro, hai que ter actitudes diferentes para facer divulgación, para crear unha narración, para saber falar, para saber crear algo que sexa atractivo para que a xente o consuma, porque está moi ben que te estás usando ti a túa ciencia, pero claro, se ninguén vai a ver eso, se ninguén vai a saber sobre iso, para que? Bueno, creo que xa está máis ou menos, non? Sí, non? A ver se non se me quedou sin gravar motos, é así. Eu non sei un pouco problemas de cámara, así que se está moito tempo poñendo fotos de cousas e falando por detrás non vos asustedes. É así o vídeo, foi todo intencionado. Ala, abúrese así. Abur. Bicos. Non te xiro a Madonas? Non, non está de McDonald's. Eu creo que fun 2 veces na miña vida. Xa, unha porcallada é super caro. Sí. Super caro para a puta merda que é. Totalmente. Gustan o Foster's. Overrated. O Foster, eu non creo que nunca Sí, fui. o Foster's gustame. Eu así un guilty pleasure, teño aí... O guilty pleasure. Capitalista! Bueno.